Necesitamos para o relevo educativo unha nena árbitra e un neno árbitro. Entendiches? Moi ben. ¡Acción! Bos días, son el cocinero Denis. Vou vos explicar un xogo moi divertido, o relevo educativo. Damos un balón, unha pista, dous árbitros e dous equipos. Corte! Denis, os equipos teñen que ser vistos como os árbitros, un equipo de nenos e nenas e outro equipo de nenos e nenas. O entendiches? Sí. ¡Acción! Bos días, son o cocinero Denis. Vou vos explicar un xogo moi divertido, o relevo educativo. Necesitamos un balón, unha pista, dous árbitros e dous equipos. Corte! Moi ben, perfecto.